Pois un tería eu 7 anos. Pois era dunha amiga. A amiga faleceu nun accidente de tren. Cambiáramos os anillos na escuela. Eu tiña o anel dela, ela tiña o meu. Cando morreu, eu non sabía que facer co anel e tireino, porque era moi pequena, e tireino. E tempo despois o anel apareceu. Recuerdo haber perdido un reloj que me habían regalado por mi comunión y la verdad lo recuerdo con pena, ¿no? De hecho, recuerdo incluso haber llorado. Perdín un como un dedal que era de miña abuela, que é como un dedal. E non sabía onde estaba, pero onde irás, onde irás. Eu quería yo enseñar a unha persona. E nada, non aparecía. E outro día apareceu aquí nunha caixa que tiño de costura, nunha esquina. E seguro, seguro que hai 2 anos que eu perdín, eh? Perdo cousas porque se esquezo en sitios, porque me caen, porque son despistado, porque non sei onde as deixei. Entonces iría, non perdo cousas, o pas cando as collo e as uso, nas poño no sitio do cau. Iría así. Que ás veces esas cousas encóntranse e outras veces, pois, tárdase moito en encontralas. Pero algo ten que haber, que ten alma que nos di esa cousa así. Que nos di, por que te olvidaste de min? Eu penso así, non? Non é o mesmo perder un obxecto co que levas 2 días que un obxecto co que levas 10 anos. Ao final ten un valor sentimental máis importante, non? No, nunca aventuraría unha cousa que me gusta. O mellor vas ao sitio onde a sueles poñer e non está. E perdina, e non a perdiches. No, pásame. Pásame que se teño unha cousa que leva moito tempo comigo e collesi cariño e tal, pois claro que non son cousas, ás veces non son cousas, ás veces son, xa parece que é parte da túa vida. Creo que es porque va asociado a un recuerdo, ¿no? Entonces ese dolor o esa pena por ese objeto perdido te lleva a algún lugar, a alguna anécdota de tu vida, a alguna persona querida, tiene conexión con tu parte más emocional, de ahí la sensación de pena, ¿no? As cousas recordan a persoas. E iso búscache Bueno, dame pena. Eu penso que non perdo as cousas tampouco, pero aínda non a encontrei. Veremos a ver.